Parte forestal, desde logo que atractivo, si a xestión forestal é atractivo. Alberto falaba da importancia do monte, das distintas funcións que ten o monte ten que ser un monte productivo, como decía Ana, desde Fearmaga ten que ser así, se non hai aproveitamento. Ten outros servicios, socialmente temos que recoñecer esos servicios, que moitos deles non están recoñecidos, recoñecemos unha parte deles, pero outros non. É unha das eivas que temos, o dixo Juan fai un momento tamén, aínda seguimos sendo moi descoñecidos, sobre todo a parte forestal, hai outras partes do ámbito agrario que si se conocen máis, a parte forestal todavía sigue sendo moi descoñecido e temos exemplos que todavía non se poñen encima da mesa e eu creo que teñen que ser moitos que agora se chaman casos de éxito que temos por aí espallados e que se desconocen, que siguen descoñecéndose. Creo que temos que poñelos en valor para recoñecelos para a xente xoven.